o máis galego. Mochos, coruxas, sapos e bruxas. Da terra do mar, do campo do ceo, tipo de ser o máis galego. Da terra do mar, do campo do ceo, tipo de ser o máis galego. Mochos, coruxas, sapos e bruxas. Que tal, amigos e amigas da Televisión de Galicia? Benvidos ao máis galego. Como teño o tema do baile dominado xa, Como se nota que hoxe comín repolos de Betanzos? Sí, porque hoxe estamos en Betanzos, que incluso chegou a ser no seu tempo unha das capitais do Reino de Galicia. E non me extraña, porque isto de Betanzos é unha cousa ben bonita. Pero vamos ao chollo, ao importante. Temos que buscar os nosos concursantes, que son o ingrediente fundamental do máis galego, para que nos saia un programa rico, como os repolos. Así que vamos a ver, Rafa, como vai o tema dos concursantes? Contame algo, anda. Que como van os concursantes? Que como van? Pero se levo media hora dando voltas por Betanzos e non atopo a ninguén na rúa. Porque eu non coñezo o sitio, non sei onde ir, estou dando voltas. Mándame un sinal, señor! Ay, que mis ojos negros, que te quiero mucho, cariño. Te quiero, corazón, amor. El ojoti. Hola. Hola. Perdón, que a mí a música, macho. Ben, te motivado. Que tal? Ben. Que tal? Chámame Rafa, que tal? Hola, encantado. Hola. Bueno, son do programa máis galego da Televisión de Galicia, non sei se o coñecedes. Non? Sí. Bueno, só non sei. É que buscamos o máis galego de Betanzos neste caso. Vos sodes galegos, non? Sí. De Betanzos tamén. Claro. E músicos. Sí, somos músicos. É que a min isto non me acharanga moitísimo, as charangas en Galicia. A DGT. Por ejemplo. A DGT? Esa agora. A Dirección General de Tráfico. Sí, Sí, que significa DGT? Ven de Galicia, toca. Busco dúas parellas para concursar e faríame tanta ilusión que estou un pouco como emocionado, estou nervioso, estou aí que me dá unha cousa. Vos gustaría participar? Por facerme o favor, aínda que sexa, porque teño o meu compañeiro esperando por Betanzos adiante. Moi imos de tempo. Imos ben. É media oriña, nada máis que me tedes que dedicar. E de levar o título de máis galego que gane. É competición, Vale. Facemos parella xa, directamente? Sí. Vale, veña. Un momentiño. Javi, estás aí? Pois aquí estou, compañeiro, agardando polos concursantes. Menudas instalaciones temos hoxe en Betanzos. Que maravilla isto. Pois por aquí, amigo, está a banda lista, así que, compañeiro, toca unha pieza. Pois aquí estamos con nosos aspirantes a máis galego. Están aquí xa cos nervios a flor de piel. Vamos aquí a presentar os protagonistas do programa de hoxe. Por un lado, Quique, polo outro, Cris. Como estades? Ben. A nivel de cultura de Galicia, ben? Sí, imos Sí? tirando. Imos tirando. Sí. Vademos enfrontar a Andrés. E estemos de acordo con o nome? Hombre, Sí. os nosos pais. Ese que tedes unha charanga. Chámase DGT. Charanga DGT. Apuntade. Alcaldes de Galicia. Charanga DGT. Da igual que toquen. máis ou menos. O é importante tocar ben. Claro, claro. Ese que vades Sempre facelo ben. ao conservatorio tamén. Sí. Sí? Vamos todos, Vamos todos. Esta xente vai ao conservatorio para cando teñan 50 anos digan que ben se conservan. Sí? Vamos coa primeira pregunta. Vamos. Tedes 20 segundos para contestar a pregunta. Vale? Preparados? Sí. Atentos como andamos de festas? Ben, Cris, eso de sobra. Sí, andamos ben de festas? Sí, sí. E vos por aquí, Andrés? Festas todas, andámoslas todas. As festas todas, sábenas todas. Pois vamos coa primeira pregunta. Unha festa que é moi típica daqui, a festa do San Roque. Ajá. Sí, aquí da zona de Betanzos. Xa vai sonando. Sí. Vivimos algunha, verdad? Pois, na festa do San Roque hai dúas actividades que son as máis importantes, que é o lanzamento do globo de San Roque e a dos caneiros. Pois o que vos preguntamos é que nos digades o día exacto.
das dúas actividades. E tedes 4 opcións. Vamos a dar 4 opcións. A opción A, que é o 18, os caneiros, e o 16, o lanzamento do globo, A opción B, o 16, o globo, e o 17, os caneiros. A opción C, ningunha das dúas. E a opción D, as dúas o mesmo día. Sí? Te dalo claro? 20 segundos, tempo! Ti que pensas? É grande, 16 e 18. Eu penso que sí. Quizás o 25. Vai por aquí a cousa. Chupado. Non imos tan sobrados, pero... Bueno, tempo, 4, 3, 2, 1, tempo! Que ben sona esta corneta do programa. Que ben. Temos xa respostas. Non é da charanga. Non é da charanga, notase que vai desafinado, un pouco desafinado. Vamos a empezar, por exemplo, por vos. Veña, que resposta dixestes? Temos a opción A. A opción A. 16 e 18. 16 e 18, opción A, moi O ben. globo 16, os Os caneiros. caneiros e 18. O 18 os caneiros, 16 o globo, opción A, moi ben. E vos por aquí, Andrés? Pois eu creo que ningunha das dúas porque os caneiros son o 18 e o 25 e o globo é o 16. A opción C. A opción C, que ben falas, Andrés. Ti a que te dedicas? Eu, ao mundo da farándula. O mundo da farándula. Pois miren, que ben falou o noso amigo Andrés, porque sí que hai un gañador do primeiro punto de hoxe. E a resposta correcta é a opción A. Por lo tanto, o primeiro punto é para vos. Tranquilo, non desanimarse. Amigos, non desanimarse. Tiñades marcada A, bueno, cambiaron, non pasa nada. Vos tampouco confiarse, No. Vamos ca seguinte pregunta. Sí, Sí. unha pregunta faciliña. Andrés, unha pregunta faciliña. Vete máis arriba, vale? Sen trampas, Unha pregunta moi fácil. Mentira, esta pregunta é moi complicada. Cantos escalós debemos de subir na Torre de Hércules ata chegar ao mirador? Tedes 20 segundos, tempo. Máis de 10. Esta pregunta, ora, ten que se subir moito para chegar arriba da Torre de Hércules, porque eso ten que ter unha altura, bueno, dixéronme que sería hasta Pontevedra da Torre de Hércules. 3, 2, 1, tempo! Sonou a bocina, tempo. Vamos a empezar por Andrés, a ver que nos di o portavoz. A opción foi aquí do outro compañeiro. Decimos 230. 230. Xa son, Xa son escalón. Xa son escalós, 230. Por que ese número, 230? Non está Contáchelos. seguro, sí. Conteinos. Calculei os que ten esa torre, máis ou menos. Un cálculo, máis ou menos. 230. E a vosa resposta? 350. 350. 350. Xa son escalós, Subinos. Non me acordo cantos eran, pero... Moi ben. Pois a resposta son 234 escalós. Contabas os do Estivestes portal. a punto, non contaron os do portal. Así que, polo tanto, ningún dos dos acertou, así que continuamos 1-0. Pero antes de seguir ca terceira pregunta, vamos a facer unha conexión con o noso compañeiro Rafa Durán a ver que estás argallando hoxe no reto do galego. Contanos, Rafa, a ver, adiante, que estás facendo hoxe, meu? Ben, Javi, vai moi ben. Estou buscando un sitio... Un momentiño. Perdona. Un sitio donde comer vos tortillas. Por aí abaixo? Gracias. Es que estou buscando un sitio... Teño unha idea para o reto con tortillas. Camén a tortilla... E aquí fana moi ben, teño entendido. Tortillas. Tortillas. Tortilla. A ti sí que che gusta a tortilla empanada. Ai. Bueno, vamos ao chollo, vale? Está a cousa igualada. Tranquilos, van dúas preguntas. Un punto tedes vos non tedes ningún, pero vanse a estrear, verdad que sí, Andrés? Sí, vamos. Sí, siempre positivo, verdad? Siempre. Vale, pois agora vamos que, xa que falaron de tortilla, vamos lle dar un pouco de fruta, sí? Vamos a falar de frutais. Como andades do tema de frutais? Bueno, Sí? algún hai por casa. Algún plantamos. Algún plantastes por aí, non? Algún Pois- pino. Terceira pregunta, que di o seguinte. Os frutais que máis atopan no Concello de Betanzos son os que dan, tedes 4 opcións. Sí. Opción A, kiwi e plátano. Opción B, uvas e fresas. Opción C, mazás e peras. E opción D, cereixas. Tempo. Como me gusta a min a fruta. Eu, a min a fruta, a veces meto plátanos, mazás, cereixas, fago un batiburrí e queda un yogures riquísimos. Sí, Este tampouco. tempo agradecense moito.
Sonó a corneta. Sonou. Quietos. Vamos a empezar por los que van aí, A ver si teñen aí enerxía positiva. Andrés, cal é a resposta que nos decides? Pois despois dunha longa deliberación Estiveron pensando. pensamos que serán uvas e fresas. Uvas e fresas. Por que vos veo ese pensamento? Polo viño que hai aquí en Betanzos, pola tradición do viño. Hai bo viño aquí en Betanzos? Bueno, Sí. sí. Hai bo Sí. viño. Uvas e fresas. E a ver que nos di Quique e Cris. Uvas e fresas. Uvas e fresas. Pois a resposta correcta é mazás e peras. As maceiras e as pereiras. De feito, especialmente na parroquia de Piadela. Sona vos? Sí. Polo tanto, nesta pregunta tedes un 0, 0 patatero. Pero tranquilos porque vamos con outra pregunta. Sí, sí. Vale, non desanimarse. No. Cuarta pregunta. Cuarta pregunta. Estamos nun sitio emblemático, verdad? Sí. Cris, onde Estamos estamos? no Palco da Música na plaza de García Hermanos, non? García Hermanos, máis Sí, ou menos. algo Eu así. creo que Andrés sabe algo máis da Sí, que historia, non non? ten Sí, expresión aquí. Praza dos Irmáns García Naveira. Eso, Os irmáns García Naveira, aquí. Sí, aí temos a igrexa. A igrexa? Sí. E nada, é a praza central do povo todo isto. Esta é a plaza central do pueblo. Sí. Pois a pregunta vai máis ou menos relacionada, porque aquí fixose algo moi especial. A pregunta di o seguinte: neste palco da música fíxose o primeiro discurso político íntegramente en galego no ano 1907. E a nosa pregunta é a seguinte: cal foi o orador dise discurso en galego? Vamos a dar 4 opcións, vale? Sí. 4 opcións. Sí, Aquí por favor. os amigos Andrés xa o teñen moi claro, porque están os dous como dicindo que xa saben. Pero están deliberando, Tamén Pero as opcións que... sí, queredes opcións? Sí, sí. Pois o orador pudo ser a opción A, Castelao, a opción B, Manuel Murguía, a opción C, o Marqués de Figueroa e a opción D, Manuel Lugrís Freire. Así que tedes 20 segundos. Ten. Sí. Freire, Sí. pode ser. Xa está, se queres falar de algo. Sí. É máis cercano. Non, Hoxe o tempo non nos acompaña. Sí. Que non teño ni idea. Ti non digas nada. El non di nada, el nada, Eu creo que sí. Non sei. Sóame. É que hasta que sona a corneta non me sale nada. Esta parece que foi unha pregunta fácil, así a bote pronto, non? No. ¿No? Vos, para vos, sí, non? Pensamos que sí. Pensades que sí. Pois vamos a empezar por vos. Cal é a vosa resposta? A nosa opción é a D. A opción D. Moi ben. E por aquí, por este lado, Lugrís Freire, a ver. a D tamén. Sí. Pois efectivamente, é a opción D. Polo tanto, un punto para cada parella, Porque ademais, este señor foi presidente da Real Academia Galega. Sí. Xa noto que estades moi postos. Está a cousa igualada hoxe, Temos, por un lado, 2 puntos, un punto, a cousa está igualada, pero Xente estudiada. xente con clase que hai aquí en Betanzos. Pero o que quero saber agora é que está facendo o meu compañeiro Rafa, porque creo que o reto do galego xe vai estar, pero alucinante. Rafa, adiante, compañeiro, contame, a ver que tes argallando por aí. Aquí estou Javi polo casco vello de Betanzos buscando un sitio de bo comer para facer o reto do galego e creo que xa di con el. Hola. Hola, moi boa. Está buenas? Unha caña? Sí, home, rapidiño. Teñen tortilla aquí, non? É un plato estrela aquí nesta casa porque gañamos o 13º certamen nacional de tortilla de patacas. Así que este é o famoso pote. Sí, señor. Bueno, famoso se entende, pero sí, pódese decir. Vou che pedir un favor, eu, Sí, dígame. Ahora cho conto. Vale, moi ben. Javi. Xa o teño. Saúde, compañeiro, que ben vades pasar con Rafa hoxe, A ver. Sí? Bueno, o chollo. Estades preparados? Sí? Andrés, nombre compuesto, Andrés, menuda banda de rock and roll, Un puntiño tedes, un punto, Pero con honra. Con honra, aquí Quique e Cris, 2 puntos. A cousa está nivelada, O xo máis galego parece que vai estar aí, está reñido, como me gusta a min. Quinta pregunta, última pregunta deste bloque. Cal é o ritual que deben facer os peregrinos ao chegar á Catedral de Santiago? 20 segundos, tempo. Por si... Ir a abrazar al apóstol. Ou por ser de rodillas. Ir a abrazar al apóstol. Está listo xa. Seguro. Sí. Que lle terá? No, non o fixen, pero é o que se suele facer. Quietos,
Quietos bolígrafos, tocou a corneta, que ben soa a corneta deste programa. Está afinada, porque o máis galego temos un equipo de produción que afina as cousas, como a mí me gusta. Temos xa as respostas. Vamos a comenzar por os amigos Andreses. Diríase Andreses. Sí? Que contestamos? Subir a saudar o apóstolo. Subir a saudar ao apóstolo. En plan, como está usted, señor apóstolo? Darle aí un gol. Un abrazo. Bien, subir a saudar ao apóstolo. E por aquí, que di Quique Cris? Abrazar ao apóstolo. Abrazar ao apóstolo. Máis cariñoso. Máis cariñoso. Bueno, subir a saudar ao apóstolo, home, está ben saudar a xente. A min gustame cando vou pola calle e digo, hombre, Ibai, Javier Varela, Rafa Durán, os do máis galegos, saúdante. Eso énchete de orgullo. Pero é un pouco máis como informal. Sí, dar un o de abrazar abrazo... ao apóstolo, non? Non é o Sí. mesmo, máis cariñoso. Como non é o mesmo, verdad? Véxome na obriga de dar este punto o equipo de Cris e Quique. Tranquilos, que queda moito programa. Estamos na primeira parte. 3 puntos teñen Cris e Quique e un puntiño Andrés e Andrés. Que dá gusto que o celebren, pero tranquilos e vos ánimo que queda moito, que agora vámonos con Rafa o reto do galego. Tranquilos, que queda moito. Vamos, chavales, veña, arriba esos ánimos. Pois aquí estamos, compañeiro, con Andrés e Andrés, con Cris e Quique, como estades? Estádelo pasando ben? Sí, perfectamente. Se non o pasades ben, vos aguantades. Por qué? Porque tedes que demostrar que sodes os máis galegos. Está comezando a chover porque en Galicia é moito de chover. Para levar a comida á mesa primeiro, haberá que preparar a comida. Quen dos dous de vos, dos dous Andreses, sodes o mellor cociñeiro? Creo que vai tocar a min. Ti? Sí. Entón a ti vai te tocar comer despois. Se sei antes. Sí? En este caso, o mellor cocinillas que se chama. Cociñeira. Sí? Cociñeira. Entón, posiciónate por aquí, vas a ser cociñeiro neste caso. O reto consiste, nesta primeira parte da proba, en pelar o maior número de patatas en 40 segundos. Agora sí. Ten que estar ben pelada, Porque imos valorar tamén, vai haber un especialista que vai valorar, e vai chover, pero isto queda moi bonito, e moi orgánico na televisión, moi épico, non? Pelar o maior número de patatas en 40 segundos. Estades listos? Sí. Por suposto, non vale cortarse. Bueno, a sangre queda ben, porque é moi... chama moita audiencia, pero neste caso é así un programa máis light. Que vos parece? Vale. Credes que poderedes facelo en 40 segundos? Sí. É un reto, É un reto, non? Pero veña, que cede as mans e o tempo, vos podedes animar, se queredes. Cuidado, non tires o chan, porque... No. Preparados? Listos? Tempo! Aí está. Imos valorar que non vai a media pataca na pel. Verdade? Tires moito de pelar na casa, non? Sí, eu sempre na casa Sí. pelo. Tu nai meteuche caña con iso. Sí, díxome que pelara moito. Que pelara, porque había que pelar. Ollo a técnica de Cris. Bueno, imos valorar se está ben pelada tamén, Aquí non é o número de maior... O maior número de patacas ben peladas. Sí, aí está Cristina. Que sintes nestes momentos? Non sei. Tan bonito. Non sei como imos de tempo, a verdade? Ajá. Sí, mira que ben. Ollo cos ollos. 5, 4, 3, 2... Tempo, soltamos patacas. Vale. Está chovendo, gracias Galicia, que bonito. No verán que chova isto de saúde, verdade? A ver, imos ver un momentiño. Temos por aquí dúas patacas. Ben peladas, ben. Isto ímolo valorar despois, cando vayamos coa seguinte parte da proba. Cris pelou 1,5 e aquí Andrés, pelou 2 daquela maneira. Se analizamos a pel, esta e a de Cris, unha piel bastante ben, efectivamente, e pois temos o que é unha pataca frita con pel. Así que, despois direi, vou pensalo, vou falar co especialista tamén, diremos... Perdón, que tiña un pouco de terra a pel. Imos entrar, porque imos coa segunda parte da proba, e diremos quen dos dous gañará. Sí? Seguídeme, por aquí. É boa chuvia porque así lavase un pouco isto. Está moi cara a cousa, hai que levar. Viñemos para dentro porque nos collía a chuvia, compañeiros, amigos, concursantes. Entón, podedes intuir que imos facer nesta segunda parte do reto do galego? Comer tortilla.
comer tortilla. Supónse que sí. Entón, efectivamente, sí, imos desvelar unha tortilla número 2 e tortilla número 3. Por aí, producción? Aí está. Ben. Aí temos 3 tortillas. Cal vai ser o comedor neste caso? Tocas a ti? Sí, toca a mí. Eres de bo comer, non, Peixo? Sí. Estes abdominais. Isto costa facelo, verdade? Pois aquí tedes a tortilla. As tortillas tedes que adiviñar cal é a que ten o premio, o 13º premio no Campeonato Nacional de España de Tortilla de Pataca. Tedes un minuto e o tempo comeza xa. Temos que arte na maneira de cortar. Ah, mira, primeiro visualmente, verdad? Estás analizando como é a cousa. El vai o gran. El quere... Mira, ti, que estás vendo? Explícanos. Non se pode decir que se non gana, caralho. Ah, vale, vale. Home, pero podes dicirme se estás vendo primeiro. Está pouco feita, moi feita. Sí, hai que ver primeiro eso. Primeiro, sí. Non te vayas de plano, ven por aquí, que te vexo na casa. Mas ti vas a atacas a esta, seguro, Está moi boa, Está moi boa. Vai o que queiras, está na tua casa, claro que sí. Está. Momentos tensos, na televisión de Galicia, aquí no máis galego. Unha persoa, e ti tamén lle podes axudar, se acaso, comentarlle ao teu compañeiro. Sí, asesorar tamén se pode. Non é só pelar as patacas. Compañeiro. Comemos de tempo. Non vai ser todo a comer. Mira, mira, mira. 5, 4, 3, 2, 1, tempo. Solta. Sei que corta un pouco o rollo ter que soltar a comida así no medio do plan. Xuntarvos por aquí. Espera que trague. Pois ven ti por aquí. Falas ti entón, Quique, que ela xa pelou as patatas. Quique, entre estas 3 tortillas, tes que dicirnos cal crees que é a que ten o título do Campeonato de España. Está difícil, penso que é do medio. Pensas que é do medio? Seguro? Non. E vos? Igual. Directamente, seguro? Se me gusta a min a xente, galego. Pois se vos parece, imos ir con esta, imos levantar, que debaixo temos o resultado, e aquí solamente hai un número, a tortilla número 1, non é a tortilla gañadora do premio do Campeonato Nacional de España, tampouco é, aquí ten o número 3, a tortilla número 3, aquí está o ok da tortilla gañadora do Campeonato de España, por favor, que entre o artífice. Que tal? Moi ben. Explícanos por que esta é a tortilla gañadora. Pois é ben sinxelo, pataca dourada, moi pouco feita, non leva cebola. Se vedes por aquí, efectivamente, que textura, que maravilla. E que merenda me vou a pegar eu hoxe. Ben, por esta banda temos 2 patacas que lles deu tempo a pelar. Eu digo que pode haber certa velocidade, pero pouco rendemento con esta pela. Que ten aproximadamente merma moi grande. Canto de ancho, cantos centímetros de ancho? Media pataca. Media pataca, efectivamente. 2 patacas, pero hai media na pela. En este caso, Cris... Pois aquí se denota moita técnica, non? Pero, obviamente, foi un pouco máis lentiña, pero eu casi prefiero un pouco máis lento, pero seguro. Podemos decir que hai empate, sí, non? Eu penso que hai un empate técnico. Hai un empate técnico nas 2 partes da proba, así que nesta proba de reto do galego hai un empate. Javi, van para lá, a ver se desempata. Que rico está quedando o programa de hoxe en Betanzos, Pois xa estamos no xogo tradicional, hoxe vai de tartarugas. Como me gusta a min o xogo das tartarugas, e para eso, Rafa, nos vai explicar. Tartaruga no. Mira, mira, hoxe teño... Que tal se o facemos? Con can. Con can non. De can. Con can non, tartaruga. Con can. Can cadela non, cunha tartaruga. Xogo tradicional lento. Can non. Pero con can. Con can non. Non? Non. Pista co can. Con can non. Venga, tartaruga. Xogo tradicional. Como debe ser. Con tartarugas. Xogo tradicional lento. Pois aquí estamos xa no noso xogo tradicional. Hoxe, Rafa, a cousa está moi equilibrada. Está moi equilibrada. Sí. A ver como queda. A ver como queda o máis galego. Vamos a lembrar aos nosos espectadores que os nosos amigos aquí, Andrés levan 2 puntos e pola outra banda, Quique e Cris levan 4 puntos. 4-2. Pero non se fiar, porque se vos gañades esta proba, habería un empate. Por qué? Porque terían 4 puntos e 4 puntos. Moi ben, compañeiro, estás en todo, maldita sexa. E a mí o tema dos empates é que me encanta. Canto vale esta proba? Esta proba vale 2 puntos. 2 puntitos. 2 puntos. Así que, Andrés, ánimo. Non decaerse. Como vedes aos rivales? Va.
Mal. Facemos unha cousiña. Por que non lles explicas en que Vou consiste a explicar, proba? vou explicar en que consiste esta proba. Venga. Vedes que hai aquí 4 paus amarrados a un fío. Ao final deste fío, que terá aproximadamente 5 ou 6 metros, hai unha tartaruga de madeira. Queríamos ter can, non pode ser. Entón, o que tedes que facer é... Atención, atención! Coller o pau e enrolar no menor tempo posible ata que a tartaruga de madeira toque este pau. Pero así como Vale? fixo. Perdón? Como fixeche ti, así. Sí, non vale nin coller coa outra man o fío, nin soltar as dúas mans deste pau. Vale? Cando remate un dos dous, o compañeiro terá que coller o relevo e recoller a do centro. O equipo que antes recolla a do centro, gaña. Sí? Sí? Correcto. Entendido? Sí. Todo claro? O xogo a tomar posición. Poñémonos nas marcas e 3, 2, 1, tempo! Aí vai o equipo dos Andreses, que está recollendo pan en cabeza. Aí va a tartaruga Manolita, unha gran coñecida no mundo dos reptiles, verdade? Aí están, ollo Xavier, como se ve por aí? Aquí Andrés está cansado, pobre, xa lle vai tirando, a pobre tortuga non se chegará. Vamos, Cris, ti podes, Cris. Que tal, Cris, como vai a cousa por aí? Tira moitísimo. Tira moitísimo, parecía lenta esta proba, pero mira, tartaruga lenta nada, Falta. Mira, vai tan rápido que lle tocan as patas ao chan. Cuidado que vai... Seguinte concursante que retome. relevo. Rafa, Rápido. chégame que hai desempate hoxe, Pode haber desempate e vai a tartaruga, Andrés. Como te atopas? Me veo un pouco arrastrado. Prepárate xa, prepárate xa. Ata logo, faltelle unha pata aquí a Maricarme. Pero vamos, vai Cristina, me cago na mar. Ui. Es que rivalidade, estás ilusionando pode que os Andreses gañen. Ten escaso metro. Bueno, está sendo... Mira. Mira, está... ¡Qué provocación! ¡Qué provocación! Solta un pouco, se te nervioso, solta un pouco. Mira. Solta, falle cosquillas. ¡Uy! Esto Cristina, ataca. ¡Uy, tempo! Conseguido logrado. Aquí está. Tempo. A proba do delito. Os dous conseguiron que as tartarugas tocaran o pau co cal suman 2 puntiños, así que, por lo tanto, Andrés suman 4 puntos, empatan con Cris e Quique, así que temos que ir ao desempate. Desempate, unha proba que me encanta. Hai que ter moito peito por desempate. Sí, o que ven agora. Como me gusta máis galego, Sí. Ides sacando peito. Amigos do máis galego, como me gusta cando hai desempate. Os pobres están cansadiños. Agora chega o momento do aturuxómetro, o aturuxo galego. Para eso temos o recordman mundial. Rafa Durán, o meu compañeiro, que un día fixo un aturuxo de... Estuvo, creo que foron 42 minutos seguidos. Andrés, Cris, tedes a responsabilidade, pero antes escoitemos o maestro Rafa Durán. Adiante, compañeiro. Caramelito para mis oídos. ¡Qué maravilla! Cris, cando queiras. 1, 2, 3, tempo. Tempo. Magnífico eses 5 segundos de Cris. Andrés, tes que superar 5 segundos para seres o máis galego. 1, 2, 3, tempo. 13 segundos, gañador, por suposto, Andrés, sin dúbida, con ese aturuxo un tanto afeminado, verdade? Pois é, Andrés, Porque se poñen de pé, por favor. Póñese de pé. Eses gañadores. Cristina, Claro que sí. dálelles un Ahí están aplauso. los gañadores. Quixeron De ver. Betanzos, ¿no? Ahí está, venga, claro que sí, hombre. Bueno, estaban Toma, tristes ao principio, confeti, estaban venga. tristes. Viste que estaban tristes. Sí, estaban, porque son competitivos, porque Claro. son os máis galegos aquí en Betanzos. Unha cousa, Rafa, que nos manden preguntas aquí, que nos manden preguntas Aquí ao o máis máis galego. que nós despois Que xa formulamos. temos teléfonos, temos correos electrónicos, temos redes sociais, temos cartóns de leite caducados no coche, temos de todo. Por qué? De todo Por qué? menos do que falta. Por qué? Porque estamos buscando máis galego, pode ser vostede. Ou vostede? Sí. Aquí, no máis galego. Televisión de Galicia.
Ai, que ben senta unha camiñata despois dun traballo bonito, Que fai moi ben andar, sí, É señor. moi bon pa a salud. Estou moi contento do programa que quedou, Javier. Bueno, rapaces, Andrés, Andrés, e Cristina e Quique. que boa xente, que Como boa ría, Que boa Cristina. xente, que boa xente. E que tortillas facía o amigo, Como animal. Comín en chime. Ora, o colesterol hai que controlalo. Moito huevo non é Bueno, é importante facer deporte, Ah. A verdade, traballar en televisión é moi fastidiado, Está moi boa a tortilla. Tá. Mira, a min váleme cualquiera. Proba esa que non te bola. Carmen, trae viño. É unha cerveza. Dúas. Porque, mira, as cousas venche así na vida, pero eche ben certo cando din que cando chove fai sol. Ando demo por Betanzo. Oye, comeche repolo ao final. Comín repolo, bueno, Invitoche un repolo. eres capaz. Quero repolo? Quero repolo. Repolo! Bueno, vivimos como marqueses. Dous polos, polo.